Este 1 de maio do ano 2008, a reivindicación fundamental coa que saímos á rúa é co lema por un modelo socioeconómico xusto e sustentável pola soberanía nacional. Con este lema o que pretendemos é evidenciar o Día do Internacionalismo Proletario o que entendemos nos que é o momento actual non só de crise económica puntual, senón entendemos nos de crise dun modelo socioeconómico que debe de ser superado que é o modelo neoliberal. 1 de maio é a festa dos traballadores e as traballadoras, pero non solamente é unha festa, sino que é un acto reivindicativo que todos os anos, lóxicamente a través das manifestacións, poñemos de manifesto os sindicatos. As principais reivindicacións dos traballadores e das traballadoras ten que estar reflexadas nos actos do 1 de maio. É a reivindicación do traballo digno, é a reivindicación da solidaridade, é a reivindicación dos bons convenios colectivos, é unha reivindicación de manter os beneficios que eses convenios colectivos teñen e os intereses dos traballadores e das traballadoras. E o 1 de maio para nós supón un día de reivindicación, sobre todo este ano ca situación que se prevé en canto a esa desaceleración económica, esa especie de parón que en principio dicen que vai a ser suave, pero habrá que ver realmente o alcance, porque aquí hai dúas cousas que inciden e a que non nos preocupa, que é o aumento do desemprego, consecuencia do aumento da inflación e consecuencia tamén da crise do sector da construción. Un dos temas nos que imos incidir este ano é no traballo digno. O traballo digno é con direitos, para ir rematando no que nos queda moito que avanzar todavía na precariedade laboral, ir tratando de acabar con esa lacra que son os accidentes laborais tamén, polo tanto, por eso reivindicamos traballo digno e con dereitos. Preocúpanos tamén o dumping social que está habendo e precisamente nós estamos neste momento, concretamente os compañeros da Construción de Vigo, denunciando o que está sendo a utilización de traballadores portugueses con salarios a metade dos traballadores galegos para as obras de construción, con unha sobreexplotación en materia de xornada e en materia de condicións de seguridade e higiene que nos entendemos, primeiro, que é unha forma de denigrar a unha persoa e a un traballador e a unha traballadora, e en segundo lugar, que ese dumping social provoca efectivamente un deterioro das condicións de vida dos galegos e dos portugueses. Aquí houve un boom da construción e iso demostra que tanto no conxunto do Estado como a nivel de Galicia dependemos excesivamente do sector de servicios. Nós creemos que hai que facer unha aposta importante na investigación e no desarrollo e en orientar as empresas hacia novas actividades, eso que se chama o valor añadido. Vamos a ver, nós valoramos positivamente a política social do PSOE. As medidas que levaron a cabo en política social na última legislatura foron importantes. Non en canto así a recoñecemento de dereitos de traballadores que afectan tanto os empregados públicos, polo tanto son dereitamente afectados como patronal o goberno do PSOE, e fundamentalmente cos empresarios. Sempre houve reticencias a hora de chegar a acordos de carácter salarial a través da negociación colectiva, a través dos acordos marcos, tanto co goberno como co patronal. É unha realidade que a política económica e social dos gobernos é exactamente a mesma, sexa do PSOE e do PP. Durante esta última legislatura acometeronse dúas brutais reformas laborais, unha no 2006, ao comezos de 2006, co abaratamento do despido e a extensión do despido de 33 días por ano, que se rebaixa dos 45 días por ano, e en segundo lugar a reforma das pensións. Evidentemente hai unha diferencia moi importante con respecto á etapa do goberno do PP, tanto nas formas como nos medios, quer decir, nos medios a hora de pactar a través do diálogo social por leis importantes, tanto na dependencia como na propia mercado de traballo, se mantuvo o diálogo social, que era un tema importante. E únicamente o PSOE, o que tivo e o que ten é efectivamente unha maquillaxe que pode facer máis consentível determinados dereitos sociais, pero que en esencia no ámbito do mercado do traballo, no ámbito da contratación, da política económica, ten a mesma política. O presidente do goberno, me temo que no contexto no que estamos, un contexto de crisis económica, vai intentar reducir os dereitos dos traballadores e das traballadoras. Nos ímonos negar rotundamente a calquera negociación que implique unha reducción de dereitos. Por lo tanto, vamos a ser firmes e ímolo manifestar neste 1 de maio. Respecto da política do goberno galego, o que é certo é que o PSOE tamén buscou as complicidades con comisións con UGT, que foron as chamadas mesas de diálogo social, no que nos entendemos que foi pretender dar unha versión á galega da mesma política
que nos denunciamos que tantas prexuicios ten causado para a clase traballadora no que foron as chamadas mesas de diálogo social e que en absoluto teñen resolto ningún problema en canto a xerar máis emprego e emprego de máis calidade. É dicir, o mesmo que llevamos a seguir a Xunta de Galicia e estamos seguindo ao Goberno Central, que é un cambio de modelo productivo. Nós somos conscientes de que se ha invertido e se han mellorado as inversións en I+D, pero iso non é suficiente porque a investigación e o desarrollo leva tempo, iso son cousas de anos, iso está mellorando, pero evidentemente vai tardar en gestionarse e en dar resultados, e polo tanto que hai que seguir avanzando no diálogo social e mellorando todo ese tipo de cousas. Nós o que lle levamos pedindo xa desde hai moitos anos a Xunta de Galicia, igual que o Goberno Central, que busque fórmulas de recolocación dos traballadores que están quedando sin emprego a través dos plans de emprego territoriais que se están facendo e en recolocar fundamentalmente aos traballadores da construción que quedan excluídos do mercado laboral por a crisis do mercado da vivenda na obra pública, que invirtan máis en obra pública, que invistan máis en obra pública. Bueno, nós entendemos que, por un lado, a CIGA xa se baixou do diálogo social. Nós o diálogo social o consideramos unha ferramenta imprescindible para avanzar en todos os temas. Eu creo que aquí a CIGA se equivoca na estrategia porque intenta manter un marchamo diferente aos demais, dicindo que, bueno, que se negocia a nivel de Galicia é mellor que o que negocia a nivel do Estado, e iso non é así. Quer dizer, nós levamos a negociación colectiva, pois os convenios que firmamos conxuntamente supoñen un punto por encima no poder adquisitivo para os traballadores con respecto a que se firman solos. O motivo de por que a CIGA vai en solitario é porque precisamente nós entendemos que a Comisión UGT, xunto co Goberno e a patronal, son os que están dando forma ao neoliberalismo aquí na nosa nación e no Estado español, que precisamente son esas tipos de políticas que ademais na concertación social na que está instalado a Comisión UGT está provocando históricamente, e sobre todo nos últimos anos, un deterioro importante na regresión de dereitos laborais, na involución do poder adquisitivo dos salarios. Sempre dixemos que nos gustaría que houbera unidade total da acción sindical, fundamentalmente dos tres grandes sindicatos, CIGA, UGT e Comisións Obreiras, que somos os sindicatos máis representativos. Non é posible nos últimos anos, fundamentalmente porque a CIGA non quixo. Este ano é máis difícil todavía, porque vimos de rematar un proceso de eleccións sindicais donde houbo por parte, entendemos desde Comisións Obreiras, que por parte da CIGA, pois un mensaxe de decir que a responsabilidade dos problemas da clase obreira galega que son de Comisións Obreiras e do UGT tamén. A CIGA celebramos o 1º de maio despois de facer toda unha intensa e dura campaña nos centros de traballo, finalizará con 8 manifestacións nas 8 vilas principais da nosa nación, que sairán sobre as 12:30 de cada unha delas, de Ferrol, de Viveiro, da Coruña, de Compostela, de Lugo, Ourense e Pontevedra e a Coruña. Nos facemos en toda España, prácticamente en todos os lugares, en todas as cidades de España, actos conxuntos co UGT, Comisións Obreiras UGT, por decisión confederal, e polo tanto é poñer de manifesto que a clase traballadora está en pé